O meu nome é Carlos, teño 44 anos, Benigno. Benigno? Benigno teño 78. Atrae xente de outros países, que é moi importante para o noso conocer a nosa aldea, nosas costumbres, non? O que sí, bueno, hai pouco influencia por isto do COVID, non? Pero houve anos atrás que foi moi importante para o negocio e para incluso o albergue que temos aquí no pobo. Bueno, por este motivo do COVID, pues, bueno, baixou un pouco o que é o tránsito de xente. E nada máis, para nós é moi importante porque, bueno, coñeces ben xente de Alemania, de Holanda, de países que no noso pobo, pois, como poguizas un pouco, non? É un pouco por deporte e despois é por fe, non? Hai xente que clientes que temos aquí do camiño que bueno, que xa o segundo ou a terceira vez que pasan por este mesmo camiño, non? Aunque fagan diversos tal, pero o mellor é a segunda vez que fan isto ou a terceira vez que fan isto, entón é un pouco, eu creo que é un pouco máis, bueno, aunque sea por fe, non? Por deporte, o reto personal, máis que positivamente para todos, tanto para negocios como para xente que conoce os nosos costumbres, que é unha zona de labranza de patatas acaban de salir de viñedos. Son, o sea, a maioría dos peregrinos son xente cultural, o sea, Teñen aquí montado un tinglao. En caso que Bueno, pois nada. estamos pillando moita clientela que isto estaba moi... Nos, a ver, teñen un ritmo bastante intenso aquí. Como hai tanta xente? Que eso nos preguntábamos bueno, ahora. tamén está outro restaurante cerrado, entonces... O sea, pero ainda así, o sea, ven xente a propósito para aquí a comer. Sí. De onde? Dos pueblos de la comarca? de Ourense, de todo así. Temos moi boa valoración tamén nas redes sociales. Temos carne a pedra, recursos que non teñen por aquí. Reclaman, entonces... Pero... Temos o bus tamén, bueno, traemos a xente a comer e lo vamos, e eso é un... De todas formas, este ano un pouco a xente fixo un pouco turismo interior, non? Sí. Non foi como outros anos que a xente salía máis para fora, non? Este ano notamos moita influencia por o tema de que acabouse a pandemia, bueno, acabouse, baixou un pouco o tal, entón a xente non pasa de viaxar ao estranxeiro, entón vai máis interior, non? Galicia, León, sí.